pasariño que sempre iba distraído mirando ao ceo. Un día, un raposo viu o pasariño e sigilosamente acercouse. Ao final o raposo comeu o pasariño. Bos días, eu son Uxía Fraga e xunto aos meus compañeiros André, Carlos, Mario e Catalina representamos o equipo MC neste debate, onde nos situamos totalmente a favor a pregunta plantexada. Isto basándonos na nosa tese. A prohibición dos teléfonos móviles é necesaria para o ben dos alumnos. Isto respaldan os nosos tres argumentos, un de nivel académico e distraccións, outro de socialización e un terceiro de adicción e ciberbullying. O noso primeiro argumento é de nivel académico e distraccións. Un uso excesivo do teléfono móvil influe nun baixo nivel académico. Isto polas distraccións que estes conlevan que sustitúen o tempo de estudo. Isto demóstrao a Universidade do Val de México, que recolleu 40 estudos diferentes cando seu e comprobaron que os resultados eran moi similares. En canto ás distraccións que pode producir, a Universidade de Chicago fixo unha investigación na que implicaron 800 persoas, entre elas alumnos. Eles fixeron un total de 2 experimentos nos que tiñan o móvil apagado ou en silencio na mesa, no bolsillo, na mochila ou noutra habitación. Neste caso, os encuestados, os que participaron nesta investigación, aseguran que, cando lles fixeron unha serie de actividades cognitivas, non tiveron ningún problema ao facelas, o cal os investigadores rechazaron completamente. En resumen, os expertos que fixeron cargo deste experimento concluíron que a presenza do teléfono móvil xa fai perder capacidade cognitiva e isto pode afectar negativamente tanto como institutos ou outros centros educativos. O noso segundo argumento é de socialización. Isto quere dicir que os alumnos, ao estar co móvil, perden a capacidade de socializar. De feito, un estudio feito pola Universidade Politécnica de Madrid afirma que un uso excesivo dos teléfonos móviles non só empeoran as nosas relacións sociais, senón que tamén gañamos estrés. A adicción aos teléfonos intelixentes e o apoio social relacionase negativamente ao longo do tempo. Canta máis adicción, menos apoio social, asegura Antoni Hidalgo, que un dos creadores desta investigación e tamén é profesor na Escola Técnica de Enxeñeiros Superior. Chegaron a esta conclusión despois de facer unha investigación con 416 persoas que tiveron un seguimento dunha duración dun ano sobre a adicción ao seu dispositivo, a influencia nas súas relacións sociais e o nivel de angustia psicolóxica. Basicamente, canto máis tempo consumían estes encuestados, máis se estresaban e menos socializaban. O noso terceiro argumento é da prevención da adicción ao ciberbullying. A adicción ao teléfono intelixente xa é unha realidade. A Universidade Complutense de Madrid di que un 15,4% da población española ten problemas de regulamento do tempo do teléfono móvil e un 5,1% xa atópase oficialmente nunha adicción. Estes datos fixéronse no 2014, polo cal os investigadores aseguraron que esta cifra aumentou. Nese ano que fíxose esa investigación, os individuos fixeron ao largo do tempo unha serie de cuestionarios para vixiar o uso do seu dispositivo móvil. Ao finalizar o estudo, tal como prevían os investigadores, afecta maioritariamente aos xóvenes. O estudo tamén afirma que un uso excesivo do mesmo pode xerar problemas tanto na casa como na escola. Ademais, os expertos aseguraron que as adiccións ao teléfono móvil tamén poden provocar outras ao longo do tempo. A maioritaria, por exemplo, é a adicción do alcohol. En canto ao ciberbullying, un estudio feito pola Universidade de Málaga afirma que nunha enquisa que fixeron 50% dos encuestados sufriron ciberbullying ou coñecen a alguén que sufrira. Un 11% dos encuestados foi o acosador. Estes acosadores son maioritariamente do mesmo centro educativo que a víctima. Maioritariamente usa o WhatsApp como método de comunicación. E de todos estes encuestados, un 35% teñen normas, regras supoñidas polos pais. O outro 65% non ten ningún límite con iso. Tal como o pasariño, os adolescentes son distraídos polos teléfonos móviles. Eles ao distraírse non só xeran problemas de nivel académico, tamén son máis fáciles de enganar, xa que o entorno que os rodea é moi traicioneiro e requiren a atención que están perdendo por culpa dos teléfonos móviles. Moitas grazas.
Señoras e señores, temos aquí unha foto dun coche na actualidade e unha foto dun coche de fai 100 anos. Tamén temos aquí a foto dun móvil na actualidade e unha foto dun móvil de fai 100 anos. Temos aquí tamén, por último, unha foto dunha clase na actualidade e unha foto dunha clase de fai 100 anos. Non cambia nada. E o móvil é a nosa oportunidade para adaptarnos á actualidade. Bos días, son Paula Morais e represento ao meu grupo ante a pregunta formulada. Débese prohibir os teléfonos móviles nos institutos na cal posicionamos totalmente en contra coa nosa tese. A prohibición, retroceso. Educación, progreso. Para respaldar a nosa tese, basarémonos en 3 sólidos argumentos. Un primeiro de autoridade, un segundo enfocado na portabilidade e conectividade e un último de dato. Para comenzar a nosa argumentación, vou comenzar co argumento de autoridade. Prohibir os teléfonos móviles non é a solución. Temos que fomentar a educación del, pois o instituto é un lugar para aprender e temos que aprender a facer un uso responsable del. Mesmo a ministra de Educación Educación Profesional e Deportes, Pilar Alegría, na reunión de conferencia sectorial da educación sobre o uso do teléfono móvil, propuxo nos institutos a posibilidade de facer un uso responsable del sempre e cando este supervisado por un docente. Ademais, abordou a cuestión dicindo a educación debe ser parte da solución. A cal apoia totalmente a nosa tese. De feito, na propia páxina do Ministerio de Educación, este mesmo comprométese a seguir traballando na formación digital de docentes e alumnos para un uso correcto e saudable deste dispositivo móvil. Vou seguir co argumento enfocado na portabilidade e conectividade. Ao deixar que os alumnos usen estes dispositivos móviles nos institutos, priorízase a portabilidade e conectividade instantánea, o que facilita que os estudantes os leven consigo día a día e en todo momento. Iso permite un acceso inmediato a recursos educativos, colaboración en línea e comunicación. Provee agilidade e adaptabilidade no proceso de aprendizaxe, o que a súa vez facilitaría enormemente o mesmo e por seguinte encontrar unha maneira dos estudantes e prepararos para a posible necesidade dos usos dos teléfonos móviles no futuro, que, remitindo ao noso primeiro argumento, levaría a cabo a función principal do instituto, aprender e educar. Por último, vou rematar co argumento de dato. 7 de cada 10 nenos de entre 10 e 15 anos teñen o teléfono móvil en España. Isto según o INE, Instituto Nacional de Estadística. Todos podemos asegurar que o uso do teléfono móvil é unha realidade tanto no noso presente como no noso futuro. Isto según este estudo feito por ESET. O 50% dos traballadores usan os dispositivos móviles nos institutos. Se ben, os institutos ten como obxectivo ensinarnos e prepararlos para o que está ali fora, para o mundo exterior, acaso serve de algo estar negando esta realidade, o noso futuro, poñéndolle portas ao campo? Iso é imposible. Insistimos en que o instituto ten que educarnos para o futuro, para o que está ali fora. Acaso tería sentido se nos prohibise a entrada á biblioteca ou ás aulas? Non, verdade? Pois nós defendemos con total firmeza que o móvil ten
tamén é unha ferramenta para educar, para aprender e para a melloría de tarefas dos nosos profesores, a ensinanza. Despois de escoitar estes tres argumentos, un de autoridade, outro enfocado na portabilidade e conectividade e un último de dato, xunto coa nosa tese prohibición, retroceso e educación, progreso, seguidos sendo capaces de pensar que permitir o teléfono móvil nos institutos é un erro. Moitas grazas. Supervisado por un docente o uso do móvil. Eu digolles, en todos os momentos que estamos na aula, tanto nos recreos como na aula, estamos supervisados por docentes. Sí? Deixando que a educación non se adapte á actualidade, educades cara ao futuro ou cara ao pasado? Nos educamos cara ao futuro, pero sen os móviles. Non fai falta os móviles para educar a xente sobre eles. E aparte, non fai falta os móviles, xa que o goberno pode facilitar ordenadores ou iPads para os nenos para conseguir a información. E tamén poden digitalizarse nas asignaturas que propuxo fai 2 anos na nova lei na nova planteamento das asignaturas, que é a tecnificación do uso dos móviles. Quería preguntarte que, xa que falas desas axudas, eu quería decirche, no momento que non chegan para todos os centros, queres deixar que algúns alumnos non estén educados sobre ese uso da tecnoloxía en diferencia cos que si chegaron aos centros que si chegaron esas axudas? Para explicalo non fai falta un dispositivo, pero tamén xa temos os colexios privados xa teñen aulas de informática, os colexios concertados xa moitos teñen aulas de informática, entón só habería que poñer diñeiro ás aulas onde non hai aos colexios onde non hai aulas de informática ou cousas así. Despois, querería volver a decir o meu segundo argumento, que é de socialización. Este implica que, ao estar co teléfono móvil, os alumnos non socializan. Ao estar co teléfono móvil tamén empeoran as súas relacións e gañarán estrés. Por iso temos que prohibirlo, para que eles podan sentirse cómodos e aprender a socializar. Moitas grazas. Escucho. Bos días, meu nome é Lara Liste e neste debate meu equipo máis eu posicionámonos totalmente en contra cara á pregunta formulada, baseándonos na nosa tese: prohibición, retroceso, educación, progreso. Bueno, para comezar, vostedes falaban dun estudio da Universidade de Chicago no cal dicían que prohibindo os teléfonos móviles melloraban os resultados. En cambio, a OCDE no 2023 non encontrou ningunha relación directa entre a prohibición dos teléfonos móviles e unha mellora dos resultados. Entón, segundo Estadista, a Comunidade Autónoma de Madrid é a primeira en España, cun 33,3% dos casos de ciberbullying, no cal vostedes defendían que esta comunidade, unha das tres na cal os móviles dos institutos que estaban prohibidos, era unha das cales nas que non había acoso por prohibir os teléfonos. Polo tanto, o móvil nesta comunidade é o claro exemplo de que o problema non é o teléfono móvil, senón que é a educación. Dime. Pero nós non deixemos que na Comunidade de Madrid non existía o acoso. Claro, pero dixestes que prohibindo os móviles o acoso desaparecía. Desaparecía non. Había menos índice de acoso. Bueno, para seguir, vostedes falabades da adición por culpa dos dispositivos móviles, ao que respondemos que claro, que pasarse centos de horas co móvil é prexudicial para a saúde física e mental, pero tamén é unha ferramenta educativa,
O móvil ten moitas máis cousas que sufrimento e, polo tanto, simplificar desa maneira lévanos a prohibir, señoras e señores. A solución desto é tan simple como educar, educar, educar. Como di Pilar Alegría, ministra de Educación, a máis alta autoridade neste tema, é porlles portas ao campo, límites ao océano. Isto só volve a afirmar a nosa tese. Prohibición, retroceso. Educación, progreso. Para continuar, vamos a seguir cun informe de La Vanguardia, no cal os adultos non lle sirva a súa experiencia da infancia e adolescencia, porque o mundo digital non interrumpiu entonces no seu presente. E como expresa a presidenta da Sociedade Catalana de Pediatría, Ana Gatel, todos estamos aprendendo. Prohibir é a solución? Cal é a idade? Dime. Pero La Vanguardia no es una fuente secundaria. Claro que sí, pero eso está recogido de outro estudio. Prohibir é a solución? Cal é a idade ideal? Con 12, con 16 anos, con 14, gañan e perden os adolescentes. E os pais? Pode ser adolescente sin móvil o día de hoxe? A Vanguardia consultou a varios expertos no mundo da adolescencia e todos coinciden no fondo da cuestión. O uso dos móviles é excesivo por parte de nenos e adultos. No cal é necesaria a regulación do tempo e espazos e tamén un control parental. A proposta de prohibición é un grito desesperado polos pais, a impotencia do mundo digital. Pero, morto can, morta a rabia? Pregunta Xosé Luis Matali, psicólogo infantil experto en adiccións. Bueno, este afirma que aprender é a clave. Despois, tamén vamos a seguir con a frase, se prohibes non necesitas ter un criterio educativo e se non hai criterio non hai aprendizaxe. É verdade que como pai aforraste o conflito a corto plazo, pero non educas, apunta. Señoras e señores, moitas grazas pola súa atención. Nada, só lembrarvos, sabemos que non nos facedes aposta e que froito dos nervios, pero cando interpelamos en galego, respondemos en galego, vale? Quero empezar preguntando unha cuestión. Vos dixechedes que a Vanguardia era unha fonte secundaria. Eu quero pedir a fonte primaria. Cal é o estudo que demostra o que dixechedes? Despois, tamén decides que o móvil ten moitas cousas malas, pero tamén ten cousas boas. E non sería mellor poñer un ordenador ou un iPad capao para que só teñas cousas boas e non as cousas malas? Porque recordamos, o móvil é unha cousa privada do alumno e ninguén pode exercer sobre ela, xa que é a súa privacidade. Eso di a propia lei. E de verdade pretendedes que todo o mundo que xa teñen un dispositivo móvil compren outros cando hai familias que non se poden permitir? Pero por iso están as aulas de informática nos colexios. Por iso o goberno podería dar bonos para os colexios para ter as aulas de informática. Pois ben, aquí hai colexios que non a teñen. De feito, hai por aquí xente que non teñe ninguna aula informática. E que pretendedes facer con eles? Que non estuden? O que? Non, ter un teléfono móvil non implica non estudar ou si estudar. Quero recordarvos que aún existen os libros. Tamén outra cousa. Por iso digo o do bono do goberno. Pode darlle diñeiro aos colexios para que teñan polo menos unha aula de informática. Ou os colexios que xa teñen varias aulas de informática e non as empregan, poden pasar os ordenadores para os colexios que non teñen esa sorte. Tamén volvo a pedir a evidencia do segundo argumento, porque non a escoitei e a verdade interésame. Despois,
un 50% usan os móviles, dicides no voso terceiro argumento. O outro 50% non o empregan. Entón, hai un 50% dos alumnos que se están arreglando perfectamente sen empregar o teléfono móvil nas aulas. Tamén vos dicides que 7 de cada 10 nenos teñen o móvil. Por iso queremos prohibilo, porque hai xente que, aunque teña recursos, non teñen un móvil. Hai persoas, hai pais e nais que non queren comprar un móvil a un neno dende que son pequeniños. E por iso queremos tamén prohibilo, porque senón sería unha desigualdade que algúnos poderan traballar con un móvil e outros non. Recentemente afirmaches que os estudantes que non poden comprar os dispositivos, pois que existen os libros. Pero se se ignora eses estudantes, quedan atrás na educación digital que propodes, o sea, violando o artículo 27 da Constitución Española, que garantiza unha educación igual para todos. Pero é que non é necesario utilizar os teléfonos móviles para aprender sobre a digitalización. Non é necesario. As aulas poden, os colexios, volvo a repetir, poden ter aulas de informática e aí poden ensinarse aos nenos a como utilizar as diversas cousas, pero non é necesario ter sempre un dispositivo a man. A parte, o goberno polo seu deber é axudar a eses colexios que non teñen as posibilidades. Por último, quería recordar a miña tese, que a prohibición dos teléfonos móviles é necesaria para ben dos alumnos. Moitas grazas. Como lo dijo bien. Isto é a nosa oportunidade de cambio. Señoras e señores, acaso pretendedes que a escola siga igual que nos últimos 100 anos? Acaso non é hora de cambiar? Que pretendedes? Educar cara ao futuro usando os teléfonos móviles ou prohibilos, educando cara ao pasado? Bos días, son Raquel Ferrer e serei a encargada de facer a segunda quenda de refutación en contra neste debate. O meu equipo e máis eu respondemos que non se deben prohibir os móviles nos institutos coa nosa tese: prohibición, retroceso, educación, progreso, aínda que vos o neguedes. Si, dime? Pero nós xa diximos que para aprender sobre os móviles non fai falta os móviles. Bueno, pero vamos a ver, iso é teoría. O que podes enseñar sen usar os móviles é todo teoría. A vida é práctica, a vida é o que temos que aprendernos é aplicalo á vida cotiá. Como vamos a facelo se non temos con que? Quero empezar refutando o vosso exordio, na cal poñades dous exemplos, un de un paxariño comido por un raposo e outro dunha formiga. Pois ben, alguén educou a isos animais para que non se distraesen? Ou para que socializaran? Non. De verdade que todos estes problemas que vos presentades pasan porque non hai educación, que iso é o que nós queremos implantar. Por outro lado, vos defendedes a prohibición dos móviles nos institutos polo ben dos alumnos, según a vosa tese. Pois ben, en canto saian estes alumnos, van a facer un mal uso deles porque ninguén poderá prohibírselo, como no colexio, como vos pretendedes. Teño aquí as palabras de Guillermo Bautista Pérez, investigador da UOC, e di así: o móvil ten perigo, pero a escola non pode evitar este problema. Eu, como profesor, podo prohibir ao alumno que grave o seu compañeiro en clase. Isto sería moi cómodo.
e me quitaría o problema de enriba, pero non podré prohibir que o faga na rúa. E ali é onde debemos de ir. A escola ten que implicarse, non dimitir. É que o momento de ensinar aos alumnos é na escola. E senón, quen o va a facer en un futuro? Sí? Que evidencias teñen de que esa educación serviría para algo? E que evidencias teñen de que esa educación non serviría ou de que a prohibición funcione. E que acaso tedes algunha evidencia de que esta prohibición está funcionando? Porque nós temos evidencias que demostran o contrario. Por exemplo, vos falades de que isto pode ter, no vosso primeiro argumento, falades de que isto pode ter perdas da capacidade cognitiva. Pois ben, isto non é verdade. Temos aquí un informe PISA que é da OCDE que fai un informe global e vemos como, por exemplo, os países, as comunidades autónomas, por exemplo, aquí en España, Castilla e León, o Principado de Asturias e Cantabria están de primeiras. Hai algunha perda da capacidade cognitiva e estes datos son de 2022. Sen embargo, Castilla-La Mancha, lugar onde sí que está prohibido, estaba de quinta empezando por abaixo. Bueno, logo tamén quero continuar co voso tercer argumento da vosa argumentación inicial. É que se nadie no colexio ensina a non facer o ciberbullying, ensina ao bo uso destes dispositivos, quen o vai ensinar cando estemos na casa? Quen vai ensinar a que isto non se fai? Porque o colexio está para iso, para ensinar, que é o que parece que vos non estades defendero. Deixando que desaparezca no colexio, non vais a impedir que isto non pase nas casas ou no futuro. Non sería máis intelixente erradicalo, educando, para que así podamos para que así poda desaparecer este acoso ou este ciberbullying. Moitas grazas, señoras e señores. De facer que a educación cambie e non podemos evitala. Non podemos facer como se os móviles non estiveran aí. Non podemos educar cara ao pasado. Bos días, meu nome é Alejandra Neira e serei encargada de realizar a última participación do meu equipo neste debate. Antes de nada, gustaríame agradecer a todos os que estades aquí por darnos ao meu equipo a min esta oportunidade. Para empezar, quero recalcar a nosa postura ante a pregunta formulada polo xurado. Débense prohibir os teléfonos móviles nos institutos, ante a cal o noso equipo posiciónase totalmente en contra, coa nosa tese, prohibición retroceso, educación progreso. Para comenzar, vou analizar o transcurso deste debate. Vou a comenzar falando dos argumentos outorgados polo equipo rival e como foron completamente derribados polo meu equipo. O seu primeiro argumento, que asocia o uso de teléfono móvil cun baixo nivel académico, o que a miña compañeira Lara respondeu co testimonio da OCDE que afirma que non atopou relación entre estas cousas. O segundo, que fala de que o uso do móvil impide a socialización, o que respondemos coa necesidade de educar o alumnado para que isto non ocurra. E o terceiro, que di que os dispositivos provocan a adicción e os casos de ciberbullying entre o alumnado. O que Lara respondeu mostrando que a Comunidade de Madrid, que ten os móviles prohibidos, é a comunidade con maiores taxas en España de ciberbullying. Agora mencionarei os nosos tres sólidos e irrefutables argumentos co que defendemos a tese anteriormente citada. Un primeiro, que aboga a necesidade de aprender a facer un uso responsable dos dispositivos e que o instituto é o lugar ideal para facelo. Outro, enfocado nas facilidades que nos dan estes dispositivos para acceder aos contidos educativos e as súas vantaxes respecto a outros dispositivos. E un último, baseado en estadísticas, que afirma a necesidade de que o instituto nos prepare para o futuro, un futuro no que o móvil xa é unha realidade. Respecto ás preguntas, me gustaría decir que non fostedes quen de responder ás preguntas formuladas polo meu equipo, como a que fixo Pedro e que preguntaba se queríades deixar atrás alumnos na educación digital violando a Constitución española.
Desta maneira quedaron completamente derribados os vosos 3 argumentos e non vos queda máis remedio que darnos a razón, xa que empregando unha frase de Elon Musk, la resistencia al cambio solo nos limita y nos impide avanzar. En lugar de prohibir, debemos adaptarnos y encontrar soluciones. Moitas grazas. Bos días, son André Budiño e antes de nada, grazas a todos e a todas por estar aquí e darnos ao meu equipo e a min esta gran oportunidade de debater. Para encabezar esta conclusión, gustaríame reafirmar a nosa postura totalmente a favor da prohibición dos teléfonos móviles, baseándonos na nosa tese, en que a prohibición dos teléfonos móviles é necesaria para o ben dos alumnos. Comezabades expoñendo os vosos 3 argumentos, un de autoridade, un de conectividade e portabilidade e outro de dato. O de autoridade o de dato quedou totalmente refutado xa pola miña compañeira Catalina, que dixo que si hai un 50% con móviles, pero tamén hai outros 50% que están estudando ben sen este dispositivo. O segundo argumento, os preguntamos que fontes tiñan, pero non respondeches e non o respaldaches con ninguna. Tamén dixeches que tiñades unha evidencia sacada da Vanguardia e que os respondimos e os preguntamos se tenían alguna fonte primaria de esa evidencia, o que non respondiches en todo o debate. Tras este resumo, vamos recordar brevemente os argumentos que expuxo a miña compañeira Uxía ao comezo deste debate. En primeiro lugar, o de nivel académico e distraccións, que aseveraba que un uso indebido do móvil influía moitísimo nun baixo rendemento académico. En segundo lugar, o noso argumento de socialización, no que expoñemos que o uso excesivo do teléfono móvil empeora a nosa capacidade de socializar e fainos gañar cada vez máis estrés. E, finalmente, o de adicción e ciberbullying, que se basea en que un 5,1% da poboación española atópase nunha adicción e que un 11% dos encuestados dun estudo que afirman que fixeron ciberbullying sobre todo durante a súa etapa escolar. Tal como a formiga, as persoas somos seres sociables e precisamos da axuda dos outros. Por iso, temos que proporcionar aos menores un entorno onde aprender a socializar. Moitas grazas.